E na páxina web, cando eu polo menos accedín hai pouco a ela, non figuraba actualizada a información. Pero bueno, voume fiar de que vostede o mellor actualizaron para que vostede poda facer a súa intervención aquí. Eso tamén sucede. O que sí, a mí me deixa preocupado é pensar que cando se desfai patrimonio histórico, patrimonio do Camiño de Santiago, patrimonio da humanidade, pois non existe a responsabilidade da Xunta de Galicia neste tema. É dicir, pode ser simple competencia do Concello, pero cando falamos dos patrimonios históricos e dos bens de interese cultural, inda que hai responsabilidade do Concello, penso que tamén hai responsabilidade da Xunta de Galicia e da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Eso entendo eu, é dicir, porque senón, efectivamente, sóbranos entón a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Home, xa demostra bastante ineficiencia, ¿no? Pero sóbranos, porque se todo depende dos concellos, pois entón, lóxicamente, a Xunta de Galicia, é dicir, eu penso que o patrimonio, e sobre todo cando é histórico da humanidade, depende dunha cooperación interadministrativa. E cooperar de forma interadministrativa non me refiro a tutela o diñeiro europeo, refírome que sempre hai que velar porque o diñeiro se gaste ben. Vostede expuso aquí, lóxicamente, o aparataxe técnico, non político, técnico, do que vostedes fan galas, pero eu, sinceramente, o que sei é que entón vostedes, o Partido Popular, en campaña electoral, xogou coas promesas do Plan Urbana Norte paseando polos barrios da cidade. Porque as promesas electorais eran que esas cousas que vostede di que desapareceran como aula de interpretación da Casa do Museo e outros aspectos relacionados co Parque de Almáciga e co barrio, coa mobilidade, coa accesibilidade, co soterramento de contedores, etc. Esa promesa se fixo en aras do diñeiro parte europeo e parte, lóxicamente, do Concello. E esas promesas non as facía... Falo das promesas que se fixeron cando o señor Feijóo ganou as eleccións. Entón, vostedes usaron ben perfectamente, sabían perfectamente das competencias, pero fixeron alarde, lóxicamente, do xogo que permite a retórica política para gañar as eleccións. E prometeron cousas o abeiro precisamente de gañar as eleccións en Galicia, con respecto a ese barrio. Pero, lóxicamente, cumpríronse. Vostede di que se executa con total normalidade, eu repítolle, que, e refírome expresamente ao barrio de Almáciga e Basquiños, refírome a ese barrio que é bastante castigado socialmente, demográficamente, en cuestión de accesibilidade, en cuestión de oportunidade, de igualdade de oportunidades, etc., está sendo castigado. E esa queixa é dos veciños e veciñas. E, polo tanto, poden vostedes presumir que se executa con normalidade, pero os resultados desa filosofía inicial do Plan Urbana Norte incumpríronse. Pase vostede, pregúntelle aos veciños e veciñas do barrio, da Asociación de Veciños, precisamente dali. Pregúntelle, e a ver si pensan que co diñeiro que vende Europa, co diñeiro que se tutela, desde o Ministerio se realizou, se efectivizou porque todo este aspecto, esta filosofía de igualdade de oportunidades, señor Romba, ya rematando, non se cumpriu. Polo tanto, en resumidas contas, en patrimonio sí que hai responsabilidade da Xunta de Galicia e aí non me vou apear porque senón isto sería permitiríamos que calquera fixera o que quixera co patrimonio que é de todos e de todas os galegos cando é histórico e é un ben da humanidade. Moitas grazas, señor Romba.